Manuel Regueiro, que tal? Moi bons días, grazas por atender a nosa chamada neste día onde todos buscamos respostas dos que saben. Para empezar, que ocorriu esta noite? Esta noite para nós, tarde para eles, isto do doblete sísmico do que estamos a falar, que é exactamente eses dous terremotos en tan pouco espazo de tempo e tan fortes? Bueno, pues días. A ver, é que normalmente pensamos que os terremotos se producen nun punto concreto, que é o epicentro, pero realmente estamos falando de contacto de placas. O contacto de placas teñen moitos puntos de contacto e a acumulación de energía non ten por que liberarse solamente en un punto concreto, sino que si hai unha acumulación de energía de 100 anos de acumulación, como se ha dito, pois a mellor a descarga de energía produce un punto e despois en outro, porque non sabemos exactamente como son estos contactos onde se vai liberar. Sabemos, normalmente, todos os contactos de placa tectónica son zonas tanto volcánicas como de tremores, pero non sabemos cando se vai a producir a descarga, aunque agora estamos facendo estudios na maior parte do mundo de acumulación de enerxía para saber cando hai moita. O que non podremos saber nunca é cando é moita, esa cantidade é suficiente para producir un tremor. O que está pasando é normal na zona, o que pasa é que este é un terremoto moi grande porque levaba moitos anos acumulando energía. Manuel, non quero postergar máis esta pregunta porque agora mesmo, polas testemunhas que estamos escoitando no programa, é o medo que teñen os que están aquí agardando noticias e imagino que a xente ali que está dormindo na rúa. Pode haber máis réplicas? Sí, pode haber máis réplicas porque además é normal, despois de un terremoto tan grande, duplicado, digamos, está habendo réplicas e habrá réplicas. O problema realmente aquí están as casas construídas sismoresistentes en Venezuela, teñen as casas diseñadas para resistir terremotos. Eso é o problema, porque as que non estén diseñadas para eso teñen moitas posibilidades de caer e, por tanto, de matar moita xente dentro. Ese é o grave problema de por eso os americanos din que a mellor hai moitos máis mortos dos que de momento hai. Temos que saber digamos, o inventario de edificios destruídos polos terremotos para saber canta xente hai dentro e, por tanto, supoño que os días vindeiros dirán máis ou menos canta xente está atrapada nos edificios. Ese é o maior pena para nós para nós españoles, amigos e colegas venezolanos. É que claro, é que vemos imaxes, por exemplo, do estado de Carabobo, tamén en Caracas, de edificios enormes desplomándose como se estiveran feitos de naipes, non? Entón, polas súas palabras, dalle credibilidade a este informe do Servicio Xeolóxico, non? Que estima esa posibilidade dun 42% de que estemos nunha horquilla entre 10.000 e 100.000 mortos? Perdemos aí momentaneamente a comunicación co experto, vamos a tratar de recuperar.